Río Natura prepara visita do Valladolid, o Cabeiro da Liga Endesa, partido que se xoga domingo, partido trampa para os homes de Moncho Fernández. Chega este encontro que pode achegar os obradoiristas a solución logo de 6 derrotas consecutivas e o rival só gañou 3 partidos en toda a competición. La verdad es que no podemos pensar contra quién jugamos, ¿no? Estamos en un momento complicado. Tenemos que sacar este partido como sea y bueno, esperamos que pueda ser este fin de semana y bueno, ha tocado a Valladolid y como si fuera otro equipo. Hace tiempo ya que no ganamos, hemos dejado que se llevase un par de partidos que tuvimos en nuestras manos, así que nada mejor que volver a ganar delante de nuestra afición y además por la semana que es una semana muy especial. Queda todavía un camino largo que recoger, pero bueno, una victoria ahora mismo sí que nos dejaría un poquito más tranquilos y vamos a intentar que así sea. Esta é a última fichaxe do Valladolid, Héctor Manzano, que xogou unha temporada no Obradoiro, a do regreso á Liga CB. Manzano estaba no Melilla, rematou a Lep Ouro e comprometeuse co Valladolid, que non paga. Debutou o pasado domingo. Manzano é o xogador número 20 que emprega o equipo vallisoletano esta temporada. Os que asistan ao Río Natura en Valladolid atoparán na entrada unha sorpresa, o dobre de Alberto Corbacho, o Alberto Corbacho de silicona e resina. Un traballo dun ano e medio levado a cabo por unha empresa galega de efectos especiais en maquillaxe. Este foi o resultado dese labor. A falta dunha chequeira poderosa, o Río Natura Monbus aposta por unha estrategia rompedora, duplicar os seus xogadores, que saen moito máis baratiño. E que mellor para empezar que Alberto Corbacho. O plan obradoirista exixe un montón de silicona, uns aliados con moito talento, como os de 4 Ojos Estudios, e ter poucas manías, porque sí, aí, debaixo de todo iso, está Corbacho. O proxecto afrontou 2 problemas graves. O primeiro, o pouco depilado que está o modelo. E del brazo creo que tardé unha semana por cada brazo. E a barba, outra semana máis ou menos. O sea, tedes un mes casi picando pelo. E o segundo, as súas mans. E Alberto tiene unhas manos que se las veis en la copia final, tiene como el dedo medio deformado, lo tiene como si fuera un alienígena. Hombre, medio, ¿veis? Yo lo tengo bien. Superados os obstáculos, o protagonista quedou tan encantado co seu dobre que mesmo o mima. ¿Qué pasa? Me estoy peinando. Non sabemos se o mundo está preparado para 2 Albertos Corbachos. Tampouco está claro se haberá balóns dabondo pros 2. Moncho Fernández necesita a todos, incluído a Púmperla, que estes días ten máis puntos que os demais. Esta é a cara de Púmperla logo dun encontrón fortuito con Mario Delas. 12 puntos na cella e un ollo a Virulé. Danos menores nun plantel moi afeitos contratempos e que 6 derrotas despois afronta un partido trascendental. Se ganamos é mellor. 7 derrotas e con un calendario complicado, con 2 fora despois é complicado. Entón, este domingo é para mi o máis importante partido deste ano. O domingo visita Sar Valladolid, cabeiro da clasificación con só 3 vitorias, unha delas a que conseguiu contra o equipo santiagués. É un equipo peligroso. Non tiene nada para perder. No adestramento visita ilustre Jaume Ponsarnau, axudante do Orenga na selección e un clásico da CB. O Río Natura Monbus afronta a ocasión do desquite a vitoria logo de 6 xornadas en branco. Mídese co Valladolid, o Pecha Cancelas, un equipo desafiuzado dende a pretemporada, polo que xa pasaron máis de 20 xogadores no que vai de campaña e con enormes problemas financieros. Vale a todo iso, os de Moncho Fernández xa saben o que pode pasar se se confían. Necesitamos de jugar 100%, 40 minutos, moi intenso e non perfecto, pero moi ben. As contas da permanencia apuntan a que unha victoria ante Valladolid podería asegurar a presenza unha temporada máis na ACB. Eu quero ganar máis partidos. Se eu penso que se ganamos un máis, todo relaxa e non é bueno para o equipo. Os 2 ou 3 partidos en casa é importante para os aficionados, para a cidade e para a confianza deste equipo. Longa semana pro Río Natura Monbus, que encadea unha lesión tras doutra. A última incorporación á enfermeiría é a de Rafa Luz, que sufriu unha escordadura de nocello no adestramento de onte. Moncho Fernández confía na fortaleza do brasileiro para estar a punto no partido de mañá fronte ao Valladolid, no Sar. Seguimos con esa xeira de problemas,
que empezou co golpe que se levaron Pavel e Mario ao principio da semana, agora con co de Rafa. Vou cruzar os dedos porque empezo a pensar que a velas ailas. Pavel Pumprala recuperase da ferida na cella tras do choque fortuito con Mario Delas e adestrou con normalidade canda o resto do equipo. O Río Natura ten ante o Pechacancelas unha oportunidade de ouro para selar a permanencia na máxima categoría, aínda que o adestrador non esquece a derrota ante os Pucelans no partido de ida. Vai a ser un rival durísimo que, ademais, non creo que teña ganas de firmar ese descenso matemático que significaría perder aquí. E seguro que vai a ser moi complicado, como foi na ida na que nos gañaron, por certo. O Obradoiro tentará mellorar a imaxe amosada no último partido fronte ao Barça e romper co Valladolid a racha de 6 derrotas consecutivas na Liga.